Os hostaleiros de Meaño poñen en marcha a súa imaxinación. O 14 e 15 de marzo e do 18 ao 22, 8 locais terán que ofrecer 16 tapas distintas aos seus comensais. Arrinca a quinta edición do concurso de tapas por Meaño. Temos os ingredientes necesarios, variados, de calidade. Temos a imaginación de cada un dos hoteleros, dos que están ao frente da cociña dos estabelecimentos de hostelería, e falta o terceiro ingrediente que sería na que participaría eu, que sería en comelos e degustalos. As tapas serviránse entre as 12 e as 2 do mediodía e entre as 8 e as 10 da noite cun custo de 2 euros por cada unha. As propostas son variadas, ofrecendo pinceladas diferentes para atraer un público distinto. É un bo reclamo, sobre todo para os locales novos e sobre todo para que a xente nova se acerque a moitos dos vosos establecimentos que normalmente non suelen acercarse porque ou ben por descoñecimento ou ben porque non cadra. Entonces, si hai realmente moitos grupos de xente que se anima a participar. Entonces todo eso o que gañades moito en publicidade, sobre todo que se vos dé a coñecer. Unha das novidades desta edición é o cambio de data. O concurso celebrábase no mes de decembro, pero tras consultalo cos hostaleiros decidiu mudarse para marzo. Consultouse unhas reunións previas e chegouse á conclusión de que era unha data algo incómoda para algúns estabelecimentos hoteleros e se indicou unha data posterior e se consensou para marzo. Os premios fallaránse o 27 de marzo ás 7 da tarde no Centro Social de Dena cun xurado de profesionais que se encargará de escoller a mellor tapa. Ao longo das xornadas o público poderá participar ademais votando para conseguir un premio maiores. Poderán entrar no sorteo de 240 euros en vales consumibles e 2 premios de 80 euros en metálico.